se poder dividir. Pero para outras superficies vemos. É lógico, porque se se reproduce a radiación vai... Si, se reproduce, o frío que se vai poder repasar a outro. Si, todos os animais vão estar contaminados. De todas formas, Chernóbil hoxe en día é un lugar de turismo. Hai xente que paga por ir a verlo, a pesar de que ainda sigue tendo unha cantidad de radiación grande. E hai xente que volveu a vivir ali. Que desde que os botaron, se viven volver a casa. Os alimentos son... Hai unha foto, non sei en que página, que sale unha zanahoria que como se tuvera corpo. Sí. Como se tuvera dúas pernas e o brazo. No libro que vos falei, eu xa me lo acercarei, é de cómic sobre Chernóbil. E non é un cómic de rirse, non? Sino que conta a historia de Chernóbil. E unhos campesiños tiñan unha égua para parir, non? E despois o potro que lles naceu, nacéulles con malformacións, non? Como a maior, como moitos nenos que viñeron despois desas familias. De neutralizar o núcleo. Se metes baixo a auga e te botas... unha pila de litros neutralízalo. Xa, bueno, pero... Pero daquela... A radiación inicial non tuvo moitas... O estás intentando justo... O peor desta historia. Porque ainda ten... Un sarcófago lle chama, non? Ao redor. Sí, pero seguro que... Pero a radiación non se vai do aire. Según a serie, parece como que... O que dirigía... Bueno, estaba o... presidente do proxecto, e máis o que estaba ali dirigindo... Na central, queres dizer? Que baixou toda a seguridade e todo. Pois é, a rede de Dios que nos explotaron, non creo que era imposible a rede de Dios. Bueno, porque en teoría era imposible, como era imposible que se fundira o Titanic. É como unha película de... Sí, sempre que... Hai cosas que sempre son imposibles na teoría, na práctica... É como unha película de Batman. Nunha das últimas que sacaron, que había un núcleo termo que como petara, reventaba toda a ciudad, mi mundo e todo. Todo, non petou. Non se sabe. Mandaron a tomar por saco e... Hasta ahí llegó. Y poco más. Es imposible que tanto. Muy bien, vamos a tocar otro.